local. Televisión de Cerceda. Qué tal? Saudos, moi boas tardes. Imos coa información nesta xornada de Mércoles, día 11 de setembro, marcado no calendario polo día en que comezan as clases. Hoxe na radio e na televisión municipal de Cerceda falaremos deso, do comenzo do curso. Hoxe todo con normalidade do programa Vos Días Cole que poden seguir sumándose se o queren e de que teñen que xustificar xa as axudas de material escolar e libros de texto. Faremos da excursión a Rías Baixas, onde xa se confirman dous autocares e incluso quedou xente en listaxe de espera. Faremos tamén das festas de Meirama desta fin de semana e de que se publicaron de mañán as listas de candidatos para a formación de xurados. A ITV de Turismo se pode pasar a semana que ven en Cerceda. Sábados de Baile recupera a súa actividade a partir do mes de outubro. E lembramos que dende esta semana abriu xa tamén a piscina climatizada de Cerceda e o xinásimo municipal. Nos deportes xa sabemos os partidos en este caso e os horarios da fin de semana dos equipos que comenzan a Liga falamos dos equipos senior os maiores de Cerceda Falamos do Queixas, Rodí San Martín e tamén do eh, Atlético Cercedense Pero tamén comenzan os xuvenís do Atlético Cercedense a competir Deso de falaremos como do tempo para mañán Seguimos a falar de tempo con nubes e co posibilidad pues, de precipitación de tipo de orballo Como decíamos ao principio, hoxe, mércores 11 de setembro, estaba marcado no calendario como o comenzo do curso escolar para moitísimos nenos e nenas de toda Galicia e tamén do noso Concello. Eran, as, eran hoxe, día 11, cando comenzaban as clases de infantil, de primaria, da ESO, pero tamén fora de cerceda de bachelato ou formación profesional. Os máis pequeniños eh, comenzaban por primeira vez o curso nos Colexios Celso Emilio Ferreiro da Silva e no Colexio Cruce de Cerceda. Falamos dos de primeiro de infantil e despois eh, tamén xa comeza o curso con normalidade no resto de infantil e de secundario. En canto o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva subiu despois de moitos anos dos 100 nenos claramente superounos ata os 103, segundo nos confirmaba a directora na xornada de onte, Silvia, algo que non se veía dende fai bastantes anos, 103 que poden ser algún máis pendentes de matrícula. Na Silva, no Colexo Celso Emilio Ferro da Silva, mantenhen o mesmo horario que nos anos pasados, de 8.45, xornada eh, completa, ata as 13. 45 que teñan comedor comenzarán despois de hora e tamén as actividades extraescolares que comenzarán tamén no mes de outubro. Como decimos no Colegio Celso Emilio Ferreiro da Silva cambiou este ano de dirección que ata este ano despois do FADEL Cemento de Rafael de Rafa quedou eh, José Domínguez eh, como director e nesta en este ano, neste novo curso escolar eh, Pepe Domínguez, José Domínguez, eh, concursou para outro centro, e no colexo do Celso Emilio Ferro da Silva, agora é a directora Silvia Betán Zostajes, xefe de estudios Enrique Cerredelo, e a secretaria queda Lucía Dobal. Esto no colexo Celso Emilio Ferreiro da Silva. No colexo o cruce de Cerceda baixa lixeiramente o número de alumnos, que o ano pasado era de alrededor dos 420, este ano andan os 412 alumnos. Eh, seguirá sendo a directora Gemma Castro Pico e vai manter os horarios dos últimos anos, tamén de 9 e medio da mañán a 3 e 10 ou ata as 2, dependendo de se si son de secundaria ou de infantil. O, tamén o, hai comedor escolar e tamén actividades que despois se suman no resto das que tamén promociona o Concello. O inicio do curso, polo tanto, era hoxe e todos van a ter inicio 11 de setembro e o remate do curso escolar para o 20 de xuño do ano que ven, salvo para os alumnos de segundo de bacharelato que terán un remate diferente por mor das probas da EBAU, da acceso á universidade. En canto ás vacacións, como xa vimos dicindo nos últimos días, terán as de Nadal que van dende o 23 de decembro ata o 7 de xaneiro, ambas as dous inclusive, e en Antroido os días 3, 4 e 5 de marzo e na Semana Santa dende o 14 ata o 21 de abril, ambos os dous incluído. E dentro do comezo do curso escolar tamén comezou a funcionar na xornada de hoxe o programa Vos Días Cole, que promove o Concello de Cerceda a través da Concellaría de Benestar. Esta semana comezou este servicio do Vos Días Cole no Colexo O Cruce de Cerceda. Se trata dun servicio para conciliación que se ven ofertando nos últimos anos no Colexio Cruce, onde os nenos poden ir ao centro antes do horario electivo, sendo atendidos por monitores, incluso tamén a almorzar. É un servicio no que xa hai xente inscrita, anotada, pero que se alguén quere utilizar este servicio, servicio Vos Días Cole, para que nenos e nenas podan ir antes do horario lectivo ao centro estando facendo actividades ou incluso a almorzar, se alguén quere utilizar este servicio, debe de chamar o teléfono de Servicios Sociais, o 981-68-60-68, aí daráña información dos horarios, dos prezos, etc. E ainda estarían a tempo a sumarse a este servicio, vos días cole. E tamén, no apartado escolar, eh, o Concello otorgou 150 subvencións para material escolar e libros de texto. E foron valoradas e foron concedidas 150 e rechazadas unhas 50 por non cumplir as bases, os requisitos Pedidos. O importe total concedido a cada un importe de 30.450 euros o que excede o total do crédito retido para esta finalidade, polo que segundo as bases da convocatoria vai a repartirse ese, eh, ese cartos que se superaron ao redor de pues, casi 2.000 euros se vai a repartir entre as cuantías concedidas, o que levarán un pouco menos cada unha, para que chegue a todos os que lle foron otorgadas esas 150 axudas. Agora, as persoas interesadas terán que xustificalo. Ata o día 13 do vindeiro mes de outubro teñen de prazo para presentar e xustificar estas axudas no rexistro xeral do concello teñen que presentar a documentación xustificativa do gasto realizado no caso de que non o fagan neste período establecido entenderase que desisten desta petición e perderían o dereito a recibila Cambiando totalmente de tema, falamos da excursión a Rías Baixas con xantar eh, incluído, con marisco, e que tivo moitísimo éxito de convocatoria. O luns abríase o plazo pola mañan as nove e xa sobre as 10, 10 e media, estaban completos dous autocares e hai listaxe de espera incluso para un terceiro autocar que está valorando o concello pero que de momento non pode confirmar. Así que o que sí está confirmado e que para a excursión a Cambados, o Grove e Pontevedra, do sábado 28 de setembro, pois hai dous autocares. É unha excursión na que se vai a visitar, como decíamos, esas localidades, vai a ter un xantar en barco pola Ría da Rousa con mariscada incluída e será o 28 de setembro. O precio era de 22 euros, lembren que xa está pechado, o, hai unha listaxe de espera, despois de encher xa dous autocares hai listaxe de espera por se alguén pois, se dá de baixa a última hora. Cambiando de tema, esta fin de semana que ven son as festas en Meirama, as festas das dores en Meirama, serán este venres, sábado e domingo desta fin de semana. En canto o cartel xa comenzará o venres, este venres día 13, con Verbena, co Orquesta Cinema e Disco Móvil Impacto con David Bermúdez e Drew Corme. Para o sábado que ven, día 14, hai sesión Bermú co dúo, dúo Soprano e Verbena con Nueva Fuerza o dúo Soprano e o DJ Jesusinho. Por último, o domingo 15, péchanse as festas dos dores en queixas con Pasarruas, coa charanga Santa Compaña e logo unha sesión vermú infinita ao longo de toda a tarde con Mar de Arousa e o DJ Teo. Ademais, saberá, pois a súa terán, ademais, paralelamente, as súas ceremonias relixosas. Quedalles pendentes as festas das dores pequenas en Meirama que serán o sábado 21 de setembro, donde haberá sesión Bermuco, dúo Explosión e un gran xantar popular o que se poderán sumar e despois tamén pola tarde o Día do Neno e pola noite Verbena con o dúo Explosión e o DJ Jesusiño. A Comisión de Festas de Meirama organiza todo isto coa xuda dos veciños e tamén co Concello de Cerceda. Cambiamos de tema para falarles agora que o Concello de Cerceda expón as listas de candidatos para a formación de xurados. A partir da xornada de mañán se expón o público as listas electorais de Cerceda para consultar para ser candidatos ao xurado. Dende mañán día 12 ata o día 20 deste mes de setembro se poden consultar no rexistro do Concello na planta baixa de 9 da mañán a 2 da tarde. Cambiamos de tema, a ITV de turismos, que de coches, de turismos, se pode pasar aquí en Cerceda, si vostede ten a piques de caducar a ITV, ou xa ten caducada, que sepa que pode facelo en Cerceda, a ITV de turismo estará dende o próximo día da Zaoito, dende a próxima semana, dende o mércoles da Zaoito, ata o 23 de setembro, ata a seguinte semana, pola mañan e pola tarde, se pode pasar en Cerceda, nos aparcamentos do Parque Acuático, nos aparcamentos superiores no Acevedo, poden pasar ali a ITV, estará unidade, unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control, de 18 a, a 23 de setembro, para pasar a ITV de turismos, En Cerceda, hai un teléfono que poden chamar para pedir cita previa, que é o 902 30 90 00, que ten costa chamada, e se si queren, de xeito gratuito na súa página web, www.sicitv.com, no apartado de cita previa. E tamén xa anticipamos que se si queren pasar a revisión da maquinaria agrícola, estarán no mes de outubro. aquí tamén en Cerceda, no mismo lugar, no Acevedo. Estará para maquinaria agrícola entre o día 8 e 17 7 de outubro. Tamén falamos de sábados de baile. No mes que ven, no mes de outubro, se recupera esta actividade no edificio do Museo do Moucho. No mes de outubro se recupera esta actividade lúdica de sábados de baile. E será o día 12, sábado 12 de outubro, donde estará o dúo Caramelo. E logo, tamén en outubro, o día 26, sábado, o dúo Marineda. Queda así para o mes de outubro, de novo, esta actividade dedicada a xente mayor ou a xente habitual dos locais sociais de todo Cerceda, de 7 da tarde a 10 da noite os sábados de baile a partir do mes de octubro. Este luns volví a abrir a piscina climatizada de Cerceda, despois de pechar o parque acuático nunha nova temporada que pechaba con máis de 120.000, ao redor de 120.000 persoas en nesta temporada, abriu xa este luns a piscina climatizada e o xinasio municipal. Esta instalación a piscina climatizada estará durante o que resta de mes de setembro en horario de 9 da mañán a 9 e media da tarde noite de luns a Benres, ou igual que o xinasio municipal que está parello a esta instalación. Todas aquelas persoas que queiran facer uso Dela, da piscina ou do xináxio poden aboar a entrada diaria ou a través dun abono mensual facendo unha inscripción nesta modalidade no registro do Concello, na casa consistorial, na planta baixa. Recordar que como novedade a piscina recupera de novo a sauna, o servicio de sauna na, no vestuario masculino volve a, fin, a funcionar. Agora xa hai sauna no vestuario de mulleres e no de homens. Se trata dunha solicitude que tiña feita xa unha parte importante dos veciños e que por fin se recuperou de novo e agora xa, despois de ao arranxo, xa están funcionando as saunas. Tamén os cursiños de natación darán comenzo na primeira semana do próximo mes de outubro. Na página deportiva xa sabemos cales son os partidos desta fin de semana dos nosos equipos, co seu calendario e, mellor dito, co seu horario respectivo. Na segunda categoría, Galicia, temos un representante, o queixas que subiu de categoría esta pasada temporada, e ten unha liga con oito equipos e que comenzará o seu primer partido esta fin de semana. O partido será na Coruña, Imperator e... Queixas. Bueno, será mayorito en San Pedro de Bisma. Imperator Queixas. O partido EO Domingo, que ven día 15 a las 4 de la tarde, en San Pedro de Bisma. Imperator Queixas, o Domingo en San Pedro de Bisma. Primero partido o segundo partido sería en la casa contra Sporting Coruñés. La tercera categoría Galicia. Eh, tamén comeza a competición para os tres equipos que están no mismo grupo Atlético Cercedense, Rodís e San Martiño un grupo de 15 equipos comenzan a liga hasta fin de semana o Rodís xogarán a casa contra o Xuventude Laracha o partido é o domingo día 15, ás 5 da tarde no campo das Tinaxas, en Encrobas. O seguinte partido xogarán fora en Bisantoña. O San Martiño recibe na casa o Bisantoña. O partido é o domingo, día 15, este domingo que ven, ás 12 do mediodía no campo do Roxo. E o seguinte partido xogará fora contra o Aranga. O Atlético de Cercedense xoga tamén este domingo fora da casa, en Mesía. Mesía Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 5 da tarde no campo municipal de Mesía. E tamén comeza a liga ao fútbol de base do Atlético Cercedense. Os xuvenís comezan a liga na casa Atlético Cercedense, Atlético San Pedro, equipo xuvenil que ascendía a pasada temporada, xogará na segunda categoría a Galicia, na casa o primeiro encontro, Atlético Cercedense, Atlético San Pedro, o partido será este sábado, Este sábado, día 14, ás 4 da tarde, no campo do Roxo E tamén comenza a liga os veteranos Comenzan a liga os veteranos, na segunda división de veteranos O cerceo de veteranos reciben a casa o Larín O partido é este próximo sábado, ás 6 da tarde, no campo de Orellán Non me son do vento Mentras que na segunda B de veteranos Os equipos de Cerceda teñen estes emparellamentos. Cecebre Rodís, de veteranos. O partido é o domingo ás 11 da mañán en Leindoiro, na Braña. Mentre que eh, o San Martiño xogará fora contra o Sporting Map na Coruña. Sporting Map San Martiño o domingo ás 12 do mediodía no campo da Torre número 1. Pois para mañán xoves, durante as primeiras horas, Galicia quedará afectada por unha fronte pouco activa que deixará os teus cobertos con algún orballo ocasional. Xa a partir do mediodía, os teus van a ir quedando pouco anubrados ou despexados. As temperaturas mínimas continuarán sin cambios significativos, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos soparán moderados de componente norte. O tempo rematamos este informativo, nada máis, mañán voltamos, saúdos na radio de Tomás Ramos na televisión de Manuel Iris en a redacción a quenes falou Manuel Ángel Villa. Escoitendo da xornada, moi boas tardes, adeus.